Nova concentración dos pensionistas do Barbanza na Pobra do Caramiñal. Dende hai varios meses, cada sábado, chova ou quente o sol, os pensionistas do Barbanza manifestanse na Pobra, onde recorren varias rúas para concluir na Praza do Cantón da Leña. Ali dan lectura a un manifesto no que reivindican unhas pensións dignas que permitan aos subilados vivirse en apuros e que se recoñeza a garantía das mesmas na Constitución.